8 minutos sobre as 11 da noite, continuamos en directo nesta segunda entrevista que mantemos cos líderes políticos galegos coincidindo con esas eleccións europeas do vindeiro día 25. Xavier Vence, portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego, moi boa noite. Hola, moi boa noite. Saudamos tamén a Xosé Luis Vilela, director de La Voz de Galicia, moi boa noite. Moi boa noite. Antía Díaz Leal, xefa de programas de Radio Voz, moi boa noite. Boa noite. E Tomás García, responsable da edición digital da Voz de Galicia, moi boa noite tamén. Hola, boa noite. Bueno, Xavier Vence, que se xoga o Bloque Nacionalista Galego o vindeiro domingo? E digo ben, que se xoga o Bloque? Bueno, eu creo que se xoga o mesmo que o país moito. Eu creo que o 25 de maio xogámonos o poder darlle a volta ao tipo de políticas que se levan aplicando ao longo destes últimos anos desde a Unión Europea e desde o Goberno Central e desde a Xunta de Galiza, que están destrozando literalmente o noso sistema productivo, que están creando unha enorme pobreza no país e que están creando unhas grandes desigualdades e que están arruinando moitas das conquistas de moito tempo. Por lo tanto, nos identificámonos con iso mismo. Creo que xogámonos as conquistas, xogámonos o país, o futuro do país, o futuro das novas xeracións. Entón, nese sentido, creo que nos xogamos todos moito, incluído o BNG. E, desde logo, nos apostamos porque a xente, o 25, este a altura das circunstancias e reaccione como moita xente creo que está reaccionando no seu foro interno, e eu creo que o importante sería que a xente o manifestara políticamente nas urnas. Que sería un mal resultado? Para o BNG? Sí. Estamos falando de que nas últimas eleccións europeas, por poñer datos encima da mesa, ano 2009, o BNG acada o 9,4% dos votos, o peor resultado en 16 anos naquel momento. Que sería un mal resultado para o Bloque? Bueno, para o BNG o peor resultado sería non ter representación, pero obviamente eu creo que sí que vamos ter representación compartida, non? Compartida cos membros da coalición, con Bildu, e eso sería un mal resultado. Desde o punto de vista do que hoxe a nosa aspiración, creo que podemos aspirar a unha recuperación do espazo político da esquerda e do nacionalismo neste país, e, polo tanto, para min, a aspiración está en aumentar sobre esa base mesmo a participación que tiñamos nas anteriores eleccións europeas. Atreves a darme unha porcentaxe? Eu creo que é moi difícil dala, non? Pero eu diría que unha porcentaxe razonable sería entre o 9 e 12%. O sea, que se conformarían cos resultados do 2009? Bueno, depende cal sea tamén a participación. Eu aspiro a máis, creo que o BNG está tendo unha campaña que está conectando e sendo capaz de ilusionar a moita xente, desde logo, do entorno da base social nacionalista, a pesar da apatía xeral que hai na sociedade neste momento con respecto ás eleccións europeas. Creo que, polo menos, o que estamos percibindo nas nosas actividades de información, estamos tendo encontros con moito tipo de grupos, de asociacións, de colectivos, os mítins, e onde estamos vendo que hai no noso entorno unha movilización e unha sensibilidade e unha empatía importante. Isto, bueno, eu creo que vai ademais increscendo. A min dame a impresión de que imos ter un bon resultado. Non sei cal pode ser exactamente a porcentaxe, creo que non teño a bola máxica, tampouco as enquisas nos permiten facer unha composición de lugar moi exacta, pero bueno. A estas alturas, Bildu suma ou resta? Eu creo que sumamos, porque sumando os votos de Bildu... Para o Bloque, quero decir, xa, pero para o Bloque... Os votos do BNG vai permitir que Galiza teña unha representación nacionalista en Bruselas durante unha parte importante da legislatura, que vai a depender justamente da porcentaxe de votos que o BNG sexa capaz de arrancar en Galiza. Pero para a marca Bloque, para a marca Bloque, para que o que vostedes queren, entre aspas, vender nestes momentos a sociedade galega, suma ou resta Bildu? Vamos a ver, eu creo que, obviamente, hai unha campaña do Partido Popular que intenta estigmatizar a nosa coalición, non? Pero intenta estigmatizarlo sempre e en todo lugar, e estigmatiza a todos os que, de algún xeito, se lle poñen enfrente e contestan as súas políticas, non? Co cual non é nada novedoso, nin é a primeira vez que ocurre. Pero eu creo que, para unha grande parte dos galegos, a maioría dos galegos e galegas, eu creo que nin conta, nin suma, nin resta. Eu creo que a xente está valorando a proposta do BNG, a candidatura do BNG,
e o programa do BNG e sobre todo o compromiso que o BNG ven demostrando na acción política, nas institucións, nos concellos, no Parlamento, na rúa, acompañando a todos os movimentos sociais que neste momento nos últimos anos se viñeron opoñendo ás políticas da dereita e ás políticas da troika. Eu creo que a xente o que valora é iso que ven vendo ao longo do tempo e ese compromiso de futuro co país, ese compromiso coa xente trasteada polas políticas da dereita, e, polo tanto, eu creo que ese como nos valoran. Non creo que inflúa en exceso, para uns inflúe positivamente, para outros ao mellor non tanto, pero eu non creo que inflúa en grande medida. Xosé Luis Vilela. Eu, como acabamos de encetar o pan polo corrosco, a min gustaríame incidir un pouco neso, porque seguramente para ti e para o BNG a elección de ir con Bildu nunha candidatura que eu penso que nin siquiera se coñece aínda moi ben o nome, pode ser seguramente unha elección correcta, pero mesmo para os afeitos a votar nacionalismo, pensas que pegarse á forza máis extrema nese mundo vai ser rendible? Bueno, eu creo que é unha valoración. Bildu é unha coalición onde están 4 grupos políticos. Está Euskal Kartasuna, que é un partido de longa tradición socialdemócrata no País Vasco. Está Aralar, que é un partido de un perfil relativamente parecido. E está un grupo que é Alternativa, que procede dunha escisión de Esquerda Unida, Esquerda Batúa no País Vasco, e que se pasaron, por decirlo así, ao ámbito da reivindicación nacionalista soberanista, e despois está Sortu. Por lo tanto, é unha coalición bastante como un arco da vella, non? Hai unha representación moi plural. Por lo tanto, non é tampouco, desde o meu punto de vista, o calificativo de extremo, non me parece que sexa o que describe mellor esa opción, non? En todo caso, xa digo, eu creo que como é unha coalición para sumar votos para garantizar unha representación no Parlamento Europeo de Bruselas e compartindo, sobre todo, o que podemos decir que compartimos é a idea de que as nacións en Europa deben ser recoñecidas, de que os países e as nacións teñen dereito a súa soberanía, de que o movimento que está habendo en Europa de configuración de nacións novas, como é o caso de Escocia, como é o caso de Cataluña, como é o caso de Flandes, e como aspira o País Vasco ou Euskal Herria a convertirse tamén nun país en Europa, e como aspiramos nós a que Galiza tamén sexa un país recoñecido de pleno dereito en Europa, e, polo tanto, con representación directa nas institucións europeas, con capacidade para negociar todos os tratados e para participar directamente na negociación das grandes políticas, ese é o que compartimos, esa idea de que nós temos que estar directamente negociando, non a través de Madrid, sino directamente negociando os nosos intereses. Ese é o que compartimos con eles. E que non comparten? Eso que comparten? E que non comparten con Bildu? Pois, simplemente, eles teñen unha alternativa que é o resultado da historia do País Vasco, é unha historia completamente diferente á historia de Galiza, é polo tanto, un proxecto político que ten tamén esa configuración de 4 patas. O BNG neste momento non é unha configuración desas características, e que tampouco non nos plantexamos exactamente o cotexar todas e cada unha das características e do proxecto de cada un. Nós temos un proxecto para Galiza, pensado desde aquí e para aquí, un proxecto para desenvolver este país, un proxecto para responder ás necesidades da maioría da ciudadanía deste país, e eles teñen o seu proxecto para o que hoxe Euskadi e Navarra, non? Por lo tanto, non... Sí, hoxe mesmo, parlamentarios de EH Bildu irrumpían nun acto no que estaba o príncipe Felipe en Bilbao, o grito de "fuera el rei español", e levaban camisetas, eran 5 persoas, levaban camisetas que na parte de atrás poñía "dereito a decidir polo dereito a decidir tamén en galego", e a mí me gustaría que vostede nos contase se vostede cree que isto pode ser algo que represente o sentir dunha persoa que poda votar tamén o Bloque Nacionalista Galego. Obviamente, eu creo que un nacionalista galego comparte a idea de que este país debe poder decidir no momento en que maioritariamente así o decida, non? O BNG o que defendemos é que Galiza, con unha capacidade de goberno
e cunha capacidade de interlocución directa nas institucións internacionales estaría en moito mellores condicións do que hasta agora, tendo instrumentos e ferramentas para poder facer as súas políticas agrarias, as súas políticas industriales, as súas políticas de innovación, as súas políticas sociais pensadas máis en clave e adaptadas ao país, pois creo que eso sería o que queremos, non? Polo tanto, ter capacidade de decidir esa aspiración de calquera alternativa nacionalista, non? Polo tanto, eso é o que compartimos. Pero estamos vendo as imaxes do que estaba comentando antier, desa irrupción no Teatro Arriaga, no que estaba o Príncipe de Asturias, ese grupo de parlamentarios con esas camisetas, nas que efectivamente, como apuntaba anti, había tamén unha frase escrita en galego. Vostedes comparten esta estrategia de facer política? Bueno, cada partido ten a súa, nós o que facemos está á vista de todos os galegos, non? Nós estamos nas institucións, gobernando concellos onde estamos facendo unhas políticas ao servicio da ciudadanía que teñen, eu creo que ali onde estamos gobernando, un grande respaldo. Estamos facendo unha labor no Parlamento galego de oposición dura ao Partido Popular presentando alternativas, e o tipo de política que estamos facendo eu creo que está á vista de todos os galegos. Ese é o que nos ofrecemos aos galegos e é o que os galegos creo que valorarán o día 25 e no sucesivo. Pero hubo algún tipo de coordinación neste acto, quero dicir, porque o feito de que estivera en galego aquí no lo que tiñan constancia desta acción. De feito, acabome de enterar agora por vos de que houve ese acto. Pero crede algún xeito que imaxes como estas poderían danar a determinados votantes do Bloque Nacionalista Galego que se sintan algo afastados desta forma de facer política? Bueno, eu creo que hoxe co tipo de cousas que están pasando no país, nas institucións, coa degradación que está vivindo a monarquía, coa perda de prestixio e de respeto que está tendo a monarquía por todo o que ven facendo, pero tamén polo sistema político que representa, eu creo que hoxe haxa unha protesta aberta e directa en contra da monarquía, eu creo que hoxe non escandaliza absolutamente a nadie, non? Hoxe, o que a algunha xente chama a atención é que haxa, ás veces, tanta reverencia para alguén que está facendo o tipo de representación do país, do Estado que fai, non? Nese sentido, eu creo que este tipo de protestas, pois sempre cando sexan pacíficas e sexan expresión, digamos, dunha mensaxe de desexo de transformar as institucións e de melloralas, pois eu creo que non ten por que, digamos, complicarlle a vida a ninguén, non? Outra maneira de verlo, ao mesmo tempo unha preocupación. Cando o BNG, no tempo que puido estar no Parlamento Europeo, sempre fixo unha clara posición de defensa de Galicia. Pero non corremos agora o risco de que se vexa arrastrado polo fío directo que vai a impoñer Bildu. Non, en absoluto, nos temos o noso... Preferiríamos un lobby galego, máis que facerlle a compañía de viaxe. Bueno, a palabra lobby está tan mal asociada aos intereses dos que realmente fan lobby, que son as grandes corporacións, os grandes bancos, os grandes grupos de interese, entón está mal asociada. Pero se por lobby entendemos o de ter grupos que tratan de defender os intereses, neste caso por intereses do país, intereses da ciudadanía, intereses de reivindicacións xustas que hai nesta sociedade, sexa no medio ambiente, e por lo tanto se presiona, se iso é unha labor de lobby, o BNG leva facendo lobby en Bruselas a favor de Galiza, a favor dos afectados polas preferentes e subordinadas, a favor dos emigrantes retornados, a favor do sector naval, a favor dunha política agraria común. Levamos facendo lobby, presionando, e levamos aos movimentos sociais e a grupos sociais a Bruselas a presionar, a explicar as súas alternativas e as súas propostas. Entón, nese sentido, si esa é a idea de lobby, de un lobby en sentido positivo para defender reivindicacións populares e de país, pois nós estamos a favor diso e unimos as nosas forzas a todos aqueles, sexan do color que sexan, que en Bruselas estén dispostos a dar a cara. A nós o que digamos nos sorprende é que moitas veces en Bruselas, no Parlamento Europeo, non encontraramos esa complicidade a hora de defender Galiza, de defender o sector naval, de defender o sector a flota cefalopodeira ou de defender o sector agrario, pois a complicidade dos deputados, dos eurodeputados do PP ou do PSOE, como non o encontramos en Madrid. Non, tampouco. Entón, nese sentido, nós estamos dispostos a facer lobby a prol de Galicia con todo aquel que se queira sumar sin ningún tipo de restricción, e desde logo a nosa estrategia é Galicia, Galiza, Galiza.
A estrategia de Bildu será Euskadi, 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 e o comprendemos, e hai algo que compartimos, que é querer unha Europa diferente, unha Europa dos povos, unha Europa democrática, unha Europa que respete as nacións que hoxe non temos Estado e que se nos facilite un proceso de entrada no engranaxe da negociación directa dos nosos intereses. Ese é o que compartimos con eles, pero cada un vai a defender o seu. Vamos a colaborar en moitas cousas, seguramente moitas iniciativas que plantexa o BNG en algún momento poderán ser transmitidas e presentadas no Parlamento Europeo polo deputado de Bildu, e en algunhas ocasións nos presentaremos ou tramitaremos propostas e iniciativa deles, como viñamos facendo, por exemplo, nesta última legislatura con aqueles cos que compartimos grupo, porque o BNG está en Bruselas. Isto é importante, ás veces parece que o PP insiste moito en que imos a Bruselas con un eurodiputado só ou incluso con un eurodiputado compartido. Non, nós estamos en Bruselas, no Parlamento Europeo, nun grupo. Por exemplo, nesta legislatura era un grupo de 54 deputados, e nós estamos aí tramitando as nosas iniciativas a prol de Galicia e dos intereses do país a través dese grupo de 54 deputados, co cual moitas veces conseguimos meter cousas e reformas en positivo para nós, aínda sendo efectivamente só un deputado. Tomás. Eu sinto, pero vou insistir no tema Bildu. Notei aquí, vostedes argumentan que Bildu non é Batasuna, que están cambiando moitas cousas nese mundo, e acaba de dicir que Bildu nin suma nin resta. A miña pregunta é, pensa que as feridas en Euskadi están suficientemente pechadas para que a ciudadanía galega entenda unha alianza así? Pensa que é o momento? Bueno, eu creo que a ciudadanía galega, eu teño claro que o que máis lle preocupa é o que pasa neste país. Eu creo que hai tal cantidade de problemas. Eu veño agora xusto dun mitin de Ferrol, unha cidade na que hai un 32% de parados, donde hai tantos parados como a mitade de ocupados, donde hai máis inactivos que activos. A xente neste país está preocupada pola situación económica desastrosa que están deixando as políticas económicas da Troika, do Partido Popular, exercidas e executadas tanto a nivel europeo como a nivel de Madrid e a nivel da Xunta de Galiza do PP. Por lo tanto, ese é o que eu creo que lle preocupa aos galegos, e as alternativas que nos ofrecemos é unhas alternativas para poder mellorar a situación, para cambiar esa situación calamitosa que estamos vivindo por culpa dese deseño institucional que non responde aos nosos intereses, e as políticas que tampouco non responden aos nosos intereses. Eu creo que é o que lle preocupa aos galegos. O que pasa no País Vasco é un proceso que, obviamente, quenes mellor o coñecen son os vascos mesmos, e os vascos mesmos, cando falas con eles, e a xente que ten un mínimo de información sabe que iso é así, os vascos están disfrutando todos dun color ou doutro, dunha cor ou doutra, están disfrutando dun proceso de paz que está sendo construído por todos, non precisamente coa colaboración do Goberno Central e do Partido Popular, sino justamente polos vascos e vascas. Ali en Euskadi eu creo que hai unha dinámica cada vez de maior implantación dun ambiente de paz, dun ambiente plenamente democrático, e a eso están contribuindo de xeito moi central, de xeito absolutamente entregado ás forzas que están en Bildu desde hai moito tempo, levan moito tempo traballando pola paz. Non lles está favorecendo o traballo precisamente o Partido Popular. Estaba falando do que lles preocupa os galegos, concordamos seguramente todos que estamos a vivir un momento histórico de inflexión social económica, un momento extraordinario que supoño que require, que necesita decisións extraordinarias. Nese contexto, por que se vostedes foron capaces de gobernar co Partido Socialista, e digo de gobernar co Partido Socialista, que non é nacionalista, están tan pechados a posibles acordos cunha formación que é máis de esquerdas que o Partido Socialista, como Esquerda Unida, que tampouco é nacionalista, pero tampouco era o PSOE? Por que nestes momentos de inflexión histórica, segundo moitos, non son quen de chegar a acordos que sí alcanzaron para gobernar este país? Eu, seguindo con ese razonamento, eu diría,
e que nós non teríamos seguramente ningún problema, en todo caso habería que ver os programas con Izquierda Unida non terían problemas a gobernar con calquer en calquer coalición na cual estuvera Izquierda Unida, que puderamos compartir con xente honesta un programa de mínimos, de contido gobernos de pero transformación. candidaturas electorais non. É diferente porque que nós, como BNG, queremos que temos que ofrecer á sociedade unha alternativa, que é a alternativa que nós consideramos que é a máis adecuada, que é unha alternativa que reivindica a capacidade de autogobernarnos, de ter ferramentas para tomar as nosas propias decisións como galegos, poder convertir a Galiza nun país que poda negociar directamente os nosos intereses en Europa, no mundo, e polo tanto temos un proxecto que aspira a que Galiza sexa un país normal. E queremos facelo ao paso que os galegos queiran seguilo, de convencer os galegos e as galegas de que iso é o mellor para sair desta situación bastante desastrosa que nos deixa o Estado español. Que cada un fai o proceso que quere, pero sí. Que proceso mental cree que fixeron moitos dos seus excompañeiros de militancia, moitos dos excompañeros seus de militancia, que sí que chegaron a unha conclusión intelectual e política distinta, que sí que pensan que era o momento de chegar a acordos estratégicos cunha forza que non é nacionalista como Esquerda Unida? Eso terías que preguntarlo a eles. Claro, xa me anticipei, pero... Eu creo que resulta dificilmente comprensible para un nacionalista en Galiza a partir dun determinado momento romper o espazo do nacionalismo e o nacionalismo de esquerdas e, en cambio, sumar as súas forzas, o seu capital político, a unha forza que en Galiza non tiña prácticamente representación política, porque Esquerda Unida ten neste momento, creo que 12 concelleiros, o cual é a expresión do que era Esquerda Unida en Galiza antes desa alianza. Por lo tanto, por que un determinado sector de compañeiros ou descompañeiros decidiu romper o espacio nacionalista e sumalo a unha forza, como digo, relativamente irrelevante, desde logo, desde o punto de vista electoral, pois é algo que eles terán que explicar. Pero para vostede é inexplicable esa evolución? Eu creo que é bastante inexplicable, tanto desde o punto de vista ideolóxico como desde o punto de vista político, e eu creo que, ademais, non contribúe ao avance das forzas da esquerda e do que é a consolidación dun proxecto de país para Galicia. Eu creo que non contribúe a iso. En todo caso, eu respeto obviamente as opcións de cada quen. Tamén é certo que moita xente que en principio, por exemplo, de caras autonómicas, compartiu esa idea de esa coalición, neste momento, como moi ben sabemos, está de volta, non? Está, digamos... Pero están no bloqueo outra vez? No, digo que está de volta dese camiño, está no sentido de que consideran que efectivamente o futuro non pasa por reforzar a Izquierda Unida, o futuro non pasa por incorporar as súas enerxías a un proxecto dunha forza estatal. Entón, hai moita xente que se está descolgando, nese sentido no que estou dicindo, que está descolgando dese proxecto, non? E é precisamente porque seguramente tampouco non entenden que eso sexa... Pero antes de pasar, de verdad que vostede pensa que o electorado isto o ten tan claro como vostede? Bueno, eu creo que... O electorado posible do bloque, vostede nun libro recente fala que aspira a que o nacionalismo volva a estar nunha casa común e que aspiran a que podan chegar ao 30% do electorado, é o teito que se marca... Non, o teito non, nos queremos moito máis. O teito inmediato, quer dicir, ese posible votante que estaría dentro dese 30%, vostede cree realmente que entende estes matices que vostede está introducindo no discurso? Eu creo que o que sí entende a maioría do electorado e da base social nacionalista é a idea de un proxecto político de país pensado para o país e non supeditado ás forzas estatais. Iso é, por decirlo así, o que desde forma parte do ABC dun proxecto nacionalista e é o paso que deron no seu momento nos anos da República cando se creou o Partido Galeguista, pois Bóveda, Castelao e tantos outros. É a idea de que un proxecto nacionalista só pode consolidarse, só pode enraizar na medida en que sexa unha forza política completamente autónoma, non supeditada a unha forza estatal e os intereses dunha forza estatal, non? Por lo tanto, esa é a idea, e a partir de aí, o que pode haber é, conxunturalmente, colaboracións, pero non
alianzas que supediten o proxecto nacional, o proxecto de país. Claro, pero a entón, eu creo evolución que hai moita xente, perdona, con isto remato, que hai moita xente que non é doctora en filosofía política, nin que ten unha ideoloxía política perfectamente aquilatada, etcétera, que comparte a idea de que Galiza teña forzas propias, de que en Galiza haxa forzas que defenden, sobre todo e por enriba de todo, este país frente a outro tipo de cuestións. Entón, eu creo que para esa importante parte de galegos e galegas, eu creo que este discurso que nos temos, que o BNG ten, eu creo que se comparte. Outra cousa é que sexamos capaces de transmitilo ben, de chegar ben á xente, de entender ben as consecuencias diso, e que, bueno, pues haxa pedagogía adecuada. Claro, pero algo está fallando, porque os apoios electorais o Bloque Nacionalista Galego están seguindo a evolución que están seguindo. Hai algo que está fallando no discurso do Bloque, algo que non está chegando á sociedade galega, que vostedes queren entender tamén. Temos 5 días para saber cal é o grado de adhesión que hai neste momento. Pero, en calquera caso, como calquer forza política, calquer proxecto político, pode ter momentos de maior adhesión e momentos de menor adhesión, o cual non invalida o proxecto político. Quer dizer, o Partido Socialista a nivel de Estado neste momento está no 27-28%. Alguén diría, oye, si estás nesa porcentaxe e caeches en picado, oye, tes que replantexarte totalmente a propia existencia do Partido Socialista. Obviamente non. Está claro que o que ten é que facer un proxecto político que recupera a confianza da ciudadanía. Supoño que é o que pensarán eles. En todo caso, nós o que temos é que facer un proxecto político, unha actividade política que poda ilusionar a unha grande parte dos galegos e das galegas. Iso é o que temos que facer, pero non o feito de que teñamos nun determinado momento un 12, un 15% non imposibilita ou non fai inviable o proxecto político, sino todo o contrario, que quere dicir é que temos que traballar moito para chegar a máis, non? Bueno, xa lembraba Fernanda que os resultados do 2009 nas europeas foron os peores do BNG. Foron aproximadamente 100 e moi pouco mil votos. Pero o que pasou despois no comezos do 2012 con esa ruptura, eu penso que xerou en todo ese electorado un sentimento de orfandade e especialmente de falta de definición. Para contribuir a esa definición, podería dicir 3 cousas que diferencian o BNG de Anova? Pois eu podo dicir o que é o BNG, con clareza. É un proxecto nacionalista de esquerdas, con vocación mayoritaria e cunha digamos, forma de traballar política que traballar nas institucións con proxectos e con alternativas, tratar de ofrecer alternativas serias e viables para o país, e ese é o que eu podo decir que é o BNG. O que son outros, pois, eles terán que pero se hai un explicalo. espectador que se está debatindo nestes momentos entre votar a Nova e votar o Bloque, por que ten que votar o Bloque? Bueno, pois é que a Nova neste momento non a pode votar porque non se presenta como tal, claro. Entón, Bueno, se presenta nunha coalición como Bloque. No. O día 25 de maio os galegos e as galegas van poder escoller, e esperemos que moitos e moitas o escollan, unha papeleta que pon BNG, co anagrama do BNG, cunha candidatura encabezada por Ana Miranda e representantes dos movimentos sociais máis activos nos últimos anos en Galiza, e vai poder coller esa papeleta. Está inscrita nunha candidatura que se chama Los Pueblos Deciden. Os Pueblos Deciden. Non hai ningunha papeleta que poña a Nova. Pero hai unha candidatura que ten un nome, non sei cal é exactamente, pero un nome un pouco largo. A candidata de Anova, metida nese conxunto, é unha candidata que se chama Lidia Senra, como todos sabemos, con posibilidades de sair, se facemos caso ás enquisas. Poñamos personas encima da mesa, unha persoa que este dubidando entre votar a Ana Miranda ou votar a Lidia Senra. Cales son as diferencias entre as dúas? Pois as dúas son dúas mulleres valiosas, e a diferencia non está só nas persoas. Obviamente, Ana Miranda demostroulle a este país que ten unha capacidade de traballo para defender Galiza en Bruselas
fantástica, defendeu e representou, eu creo que este país de forma moi digna, levou a voz de todos os movimentos sociais activos neste país ao Parlamento Europeo, e, por lo tanto, hai aí un traballo político que os galegos e as galegas espero que valoren e creo que van valorar. Non nos está contestando. Pero a continuación digo, a diferencia está en que Ana Miranda é a cabeza de lista dun proxecto dunha forza nacionalista que non vai integrada en unha candidatura dunha forza estatal. Esa é a diferencia en canto a proxecto político. Por lo tanto, a nosa, non sei cal é o proxecto de outros, pero desde logo o noso é un proxecto dunha forza nacionalista que non renuncia en absoluto o seu sinal de identidade como forza que quere representar a este país e que non se supedita a ningunha forza estatal. Por tanto, esa é a gran diferencia, sin entrar en outros matices, que posiblemente hai moitas cousas nas que podríamos entrar nas cuales hai diferencias, porque o proxecto político do BNG non é o mesmo que o proxecto político de Esquerda Unida, tampouco no que se refire aos posicionamentos de esquerda e con respecto a moitas cousas do proxecto europeo, non? A ver, que nesta diferenciación ás veces a impresión un pouco de que isto é un pouco de enxeñería tamén electoral e de linguaxe electoral que xa sabemos que cambian estas semanas o que se di habitualmente, pois, por exemplo, no Parlamento. Hoxe atopei unha frase escrita por vostede que hoxe por hoxe a esquerda ou é soberanista ou ten escasas posibilidades de poder plasmar as súas propostas alternativas. E a pregunta é se hai unha especie de discurso, sobre todo nesta tempada, nestas 2 semanas, centrado un pouco en afastarse tanto desa idea de Esquerda Unida que nos pode levar a plantexar, bueno, pois estamos cuestionando mesmo os postulados de esquerda dunha formación como esta. Non hai outra posibilidade de ser de esquerda e plasmar alternativas que sendo soberanista? Non, eu non lle cuestiono a Esquerda Unida que sexa unha forza de esquerda en absoluto, nunca se me pasaría a min pola cabeza decir tal cousa. O que digo é que para que haxa políticas de esquerda nun país hoxe é necesario recuperar soberanía, por unha razón moi sencilla, e é que nun marco dunha economía absolutamente globalizada, liberalizada, se o que mandan son os mercados internacionales, os mercados globais, non hai marco e non hai posibilidades para facer de verdade políticas de esquerda. Por eso digo que para poder facer políticas de esquerda é necesario recuperar soberanía e capacidade de decisión para os países, para que as institucións do país teñan poder de verdade, e que cando un parlamento decide levar adiante tal iniciativa, tal regulación ou tal política, eso vai a misa. E iso é recuperar soberanía. Entón, digo que non hai posibilidade de facer políticas de esquerda se non rompes co dominio absoluto dos mercados financeiros globais. Ese é o que hai detrás desa frase, e ese é o que quero decir, que hai que romper co poder das finanzas globais e da globalización para poder facer outro tipo de políticas. Pero eso non quere decir que non poda haber persoas de esquerda que podan ser comunistas, anarquistas e que están no noso país e cos cuales podemos mesmo compartir moitas cousas a hora de defender cuestións concretas no país e que sexan de esquerda. A cuestión é que nós creemos, e ese é o que identifica o noso proxecto como proxecto nacionalista e soberanista, é que creemos que para poder plasmar e efectivizar políticas de esquerda é necesario recuperar capacidade de decidir e soberanía, senón é moi difícil. E a proba me remito do que está pasando en moitos países de Europa, que se non hai un cambio institucional nesa dirección, efectivamente os mercados mandan, a grande finanza manda, os fondos de investimento especulativos mandan, e ao final todos fan o mismo, e ao final é de onde chega aquelo de que todos son iguais e non hai alternativa. Para que haxa alternativa hai que recuperar capacidade de decidir, que é recuperar, no fondo, poder democrático, para que no país, cando a xente decide e vota unha cousa, iso vai a misa. E iso é o que eu quería dicir con esa frase. Pensa vostede que este é o momento histórico de poñer a cuestión nacional por riba dos temas sociais? Está vostede falando moito de economía, pero, ao final, a diferencia, o que está ponendo en riba da mesa, é a cuestión soberanista, a cuestión nacional. Este era o momento co que está pasando no mundo, co que está pasando en Europa, de marcar esta diferencia? Pois é que non son dúas cousas diferentes, son no fondo son dúas caras dun mesmo problema. E nós o que decimos é que
en calquer ámbito e calquer país europeo, si quere realmente romper co tipo de políticas que se veñen aplicando nestos últimos tempos, hai que recuperar capacidade de decidir dentro desos países. Por eso a cuestión da soberanía non é cuestión diferente das políticas sociais. O que nós decimos é que non é posible facer políticas sociais significativamente diferentes. Outra cousa é que podamos falar de matices nas políticas sociais. Efectivamente, dentro deste marco hai ainda un certo abano de posibilidades, non? Pero se realmente queres facer políticas sociais realmente diferentes das que temos agora, se queres realmente ter unha política de creación de emprego de verdade neste país, non o podes facer con unha economía desregulada e dominada pola globalización financiera como hasta agora, porque tú necesitas, para empezar, controlar a fuga de capitais, necesitas controlar a evasión fiscal. Non hai posibilidade de facer unha política social activa e importante se as grandes empresas evaden capital con total liberdade. Non é posible facer unha política social avanzada de educación, de sanidade, etc., se a recadación do Estado está marcada polo feito de que as grandes fortunas se van con total liberdade e facilidade para os mercados especulativos globais. Se o noso aforro, que entra nas sucursais bancarias, en vez de ter capacidade para decir este aforro canalízase para investimento e crédito dentro do país, se non temos capacidade para facer iso, e o que ocorre é que esa entidade financiera o que fai é, con total liberdade, mandalo á especulación nos mercados financieros globales, nos mercados de futuros de Chicago ou donde sexa, non hai posibilidade de crear emprego. Non hai posibilidade de ter políticas activas realmente valentes de creación de emprego e de industria. Entón, por iso, ao ter control sobre os mercados, dominar os mercados, que é soberanía sobre o territorio, sobre os países, se non hai eso, é difícil facer políticas de emprego, políticas industriales e políticas sociales diferentes. Por iso non é diferente a cuestión da soberanía e a cuestión social, van íntimamente ligadas. Por certo, señor Vence, vostede ten problemas cando discute cas mulleres do seu partido, por exemplo? Pois non. Ten medo a ser mal interpretado, ser considerado machista cando discute con elas? Pois non, eu creo que hai unha... Todo mundo... A linguaxe, é certo que a linguaxe foi cambiando ao longo do tempo, non? E a sensibilidade con respecto ao significado das palabras e incluso a palabras concretas que se utilizan foi cambiando ao longo do tempo e todos, porque xa temos algunha idade, vas tendo a necesidade de readaptar o propio vocabulario, pero desde logo non hai... Eu decía por Cañete, Obviamente, o que pasa é que o de Cañete eu creo que é algo peor que vocabulario, o problema é constitucional, eu creo que é un problema de estrutura de cabeza de individuo, que máis parece un individuo salido das súas digamos, das súas rebaños de touros que crían as súas grandes extensións de fincas que como gran terrateniente que ten, parece que é máis saído da cabeza dun touro bravo que dunha persoa civilizada á altura do século XXI. Ese é o seu problema. E é o problema de moita xente no Partido Popular, porque o problema non é que Cañete sexa así un Cañete bravo, non? O problema é que se revalide, que se ampare, que se defenda e que se xustifique ese tipo de pronunciamentos que non é simplemente unha butad que se lle escapou, sino que é o reflexo profundo da súa forma de ser e que o presidente do goberno e moitas outras persoas, creo que tamén o presidente da Xunta de Galiza, acaben dicindo que a mellor representación posible para o Estado español en Europa, pois a verdade é que provoca neste momento unha certa desazón. Vilela. Como antes non quedei moi convencido ou moi satisfeito sobre ese labor que queríamos facer de definición, voulle plantear o mesmo tema de outra maneira. Eu creo que hai tres bloques. Hai un bloque que está no Parlamento e mantén unha posición relativamente moderada, hai un bloque moito máis activo que está en todos os movimentos sociais, aparecen todos os conflitos, nas preferentes, nos desafiuzamentos, e hai outro bloque aínda moito máis radical que está en todos os conflitos laborais da man da CIGA. E eu quixera saber cal é o bloque de verdade.
Pois o Bloque como forza política ten, digamos, unha actividade comprometida con todos os movimentos sociais que defenden causas xustas. Nos estamos aí apoiando e levamos tamén as súas causas e reivindicacións ás institucións. Nuns casos aos concellos, desde os concellos estamos facendo unha labor moi importante de apoio a todos aqueles sectores sociais que se están vendo masacrados polas políticas da dereita. Fomos dos primeiros que puxemos en marcha iniciativas de apoio a xente que se estaba quedando excluída, a xente que se quedaba sin vivenda desafiuzada, etc. etc. Por tanto, nós estamos nas institucións facendo o mesmo que defendemos cando estamos nos movimentos sociais. Cantas almas conviven no Bloque? No, eu creo que hai tantas almas como militantes. Cada persoa é unha singularidade e eu creo que é algo ao que non podemos renunciar. Agora, como proxecto político hai un único proxecto político, non? E o que ocorre é que logo o que podan ser as actuacións concretas ou decisións concretas de organizacións nas que militantes do BNG están, tampouco non é responsabilidade exclusiva do propio BNG ou dos militantes do BNG, senón que compartimos plataformas. O BNG e a xente do BNG está traballando moi activamente na plataforma dos estafados polas preferentes e subordinadas, que, por certo, quero decir aquí que estamos neste momento vivindo un momento doce, porque estamos vendo como esa loita que foi moi dura e moi mal calificada polo Partido Popular durante 2 anos, ao final estánlle dando plenamente a razón e estamos conseguindo que haxa unha grande victoria. Pero quen está conseguindo eso? Os afectados polas preferentes e subordinadas. O BNG colaborou de forma, é absolutamente claro e obvio, colaboramos de forma absolutamente xenerosa a nosa xente, hai moita xente que estuvo apoiando, que estuvo participando, hai moitos afectados tamén do BNG en esas plataformas e foron os máis dinámicos e activos a hora de montar plataformas. Pero quero dicir que estamos aí, cando unha plataforma decide facer algo, non é o BNG o que decide facer algo, é a plataforma e son a xente que comparte esas decisións. Na CIGA, pois 3/4 do mismo. Os militantes do BNG que son asalariados poden estar ou non digo que todos estean militando por nun sindicato como a CIGA. As decisións o que se fai desde a CIGA é decisión dos órganos da CIGA, na cual nós podemos ter unha grande simpatía co que representa o proxecto sindical nacionalista da CIGA, pero non quere dicir que as decisións da CIGA señan as decisións do BNG, nin moito menos, non? E pode haber decisións que son máis, digamos, agradables en un determinado momento a dirección do BNG e outros que non. E, desde logo, en cada ámbito concreto, en cada empresa en concreto, son os comités, son os representantes sindicales, a sección sindical de ese ámbito que toma as decisións e seguramente en moitos casos, na maioría dos casos, non haberá militantes do BNG, porque xa quixéramos nós, como BNG, ter tantos militantes como ten a CIGA. A CIGA ten, creo que, ao redor de 70 ou 80.000 afiliados. O BNG, por desgracia, non temos tantos e gustaríanos terlos. Non é unha forza política tripolar? Non, eu creo que é unha forza política con un proxecto compartido, que é un proxecto común do BNG, que é o que representamos a dirección do BNG, e logo hai unha pluralidade e un cromatismo interno moi importante, porque efectivamente hai militantes no BNG que teñen un perfil ideolóxico relativamente diferenciado uns de outros, non? E iso é algo co que levamos convivindo desde hai moito tempo e forma parte precisamente da riqueza do BNG e creemos que debe mesmo ampliarse de cara ao futuro ese cromatismo interno. Antía. Sí, de volta a Bruselas. Falaba vostede aí un momento de Cañete, o exministro de Agricultura, cando saiu do Ministerio, dicía que levaban o 90% do programa electoral en materia de agricultura realizado antes de que el marchase. Estes días falaba tamén de que eses 40.000 millóns da PAC os conseguiran tanto el como Mariano Rajoy. A mí me gustaría preguntarlle a vostede que cree que se fixo con todos esos millóns ou que se pode facer durante todos estes anos e tamén que o que pasa con toda esa chuvia de millóns que recibe dende que está Galicia, España na Unión Europea, que se fixo con eso? Bueno, chuvia de millóns é unha expresión metafórica que pode dar unha impresión excesiva.
houbo moitos fondos estruturais para Galiza, houbo fondos que se reciben da política agraria común, pero non é necesariamente unha chuvia de millóns. Galiza, da política agraria común en particular, que é a túa pregunta, non é un territorio e unha agricultura que reciba moitos fondos comunitarios. Galiza, históricamente, veu recibindo moitos menos fondos da política agraria común que o resto das agriculturas peninsulares estatais. E de feito, o peso das subvencións da política agraria común na nosa agricultura é moi inferior, infinitamente inferior a de outros territorios. Nos, na renta final agraria, o peso das subvencións da PAC pode representar entre un 8 e un 10%, e en agriculturas como a extremeña ou andaluza representa ao redor do 28-30%. Por lo tanto, chuvia de millóns, dito así, pode parecer que aquí estamos recibindo diñeiro a mansalva. Non. E, desde logo, na negociación desta última PAC foi nefasta, porque o Estado español, representado por Cañete, fixo unha negociación que dice que mellorou a que estaba negociando o PSOE, pero o certo é que o resultado final é pésimo para este país. Nós recibimos cando menos 300 millóns menos dos que nos corresponderían en función da importancia do noso sector agrario. E iso responde ao feito de que os criterios cos que se negociou ese reparto de fondos son criterios que non responden ao perfil da agricultura galega, non? De gandería e a unha agricultura atlántica, non? É un perfil, ao final, a concreción que fai Cañete, que fixo Cañete, para a distribución desos fondos dentro do Estado español, foi, ademais, moi beneficiosa para os grandes latifundios con criterios de superficie. Os fondos se distribúen fundamentalmente con criterio de superficie e, ao final, a quen beneficia é aos grandes latifundios do sur e do centro, non? Que van a ser os que reciben moitos máis fondos. Entre eles, obviamente, os da súa clase, os do seu sector social, os grandes terratenientes. El é un grande terrateniente e van a ser os que reciban a Duquesa de Alba e todas as grandes fortunas españolas da aristocracia terrateniente son os que se van a beneficiar máis desa política agraria común que negociou Cañete, que distribúe Cañete. E, en cambio, a agricultura galega, en particular a gandeiría, non vai a ter precisamente unha chuvia de millóns, ni moito menos. E, ademais, nestes últimos anos, a PAC fíxolle ao sector agrario galego, en particular a gandeiría, xogoulle unha moi mala pasada. Levou a xente a ter que invertir unha cantidade enorme de diñeiro en compra de cota láctea para poder producir, para poder incrementar a súa produción leiteira, e ao final parecía que era un investimento de futuro, polo tanto indefinido, e resulta que a partir do ano 2015 as cotas lácteas deixan de existir, co cual o seu investimento neste momento queda reducido a cero. Bueno, pois nós, por exemplo, defendimos en Bruselas e seguiremos defendendo que ten que haber un fondo de compensación, porque se levou a xente a investir moitos millóns de euros en compra de cota láctea para ao final decir que eso non vale nada, que é cero, non? E Cañete, pois, deixou as cousas como as deixou, non? Por lo tanto... Tomás. Eu vou facer unha pregunta moi fácil, tendo en conta que vostede é catedrático de Economía Aplicada. Vostede pensa que España lle rouba a Cataluña? Eu creo que para min o problema da reivindicación catalana, igual que a reivindicación galega ou de Euskadi, non se xustifica, non se sostén sobre a cuestión fiscal. Eu creo que o problema non é o déficit fiscal ou o superávit fiscal que teña Cataluña. Eu creo que o problema e o que justifica a nosa aspiración nacional é ter ferramentas para decidir. Esa é a primeira cuestión, para poder ter políticas adaptadas ás nosas necesidades na agricultura, na pesca, na industria, etc. Pero non é o criterio fiscal o que debe justificar a reivindicación nacional. Por lo tanto, eu non comparto en absoluto ese tipo de plantexamento que se fai desde Cataluña, fundamentalmente por parte da dereita catalana, non? E, desde logo, en todo caso, o que si teño claro é que hoxe Madrid é un burato sin fondo. Hoxe Madrid é o centro dun sistema que está absorbendo unha cantidade de recursos de todo o país, de todo o Estado, incluído de Galiza, para financiar as grandes corporacións financeiras radicadas en Madrid,
estamos rescatando con cartos de todos as entidades financieras que son, na súa inmensa maioría, madrileñas, estamos soportando a todos os oligopolios eléctricos, estamos ya aportando unha cantidad de recursos que están neste momento dos 27.000 millóns de euros que se di moi pronto de déficit tarifario que estamos cubrindo todos nós en forma de débeda pública, e son empresas fundamentalmente madrileñas, estamos aportando recursos ao que é o sector principal das grandes constructoras que son madrileñas e que se están financiando tamén con grandes obras do Estado, polo tanto pagadas con todos nós, construíron esas grandes infraestructuras pensadas para Madrid, donde se enterraron a maior parte dos fondos de cohesión que se recibiron por parte do Estado español, enterráronse en construir infraestructuras pensadas para convertir a Madrid no grande pulpo, no grande polvo que absorbe, digamos, e que se convirte no centro de absolutamente todo. E, polo tanto, o grande problema é Madrid. Aquí tamén hai infraestructuras, non? Tamén se construen infraestructuras. Pero non diseñadas para reforzar a nosa capacidade de desenvolvemento. Nós temos autovías gratuitas para ir a Madrid e, en cambio, para ir desde Ferrol a Vigo, temos que pagar neste momento, creo que son 25 euros. Pero eso non é un problema de infraestructura. Que infraestructura bota de menos vostede en Galicia? Non, e voto de menos que haxa o sea, a infraestructura existe. Por exemplo, eu creo que moito máis importante que ter algunhas desas infraestructuras, ou, por exemplo, de invertir nun AVE pensado solo para conectar coa Meseta e con Madrid, pois sería moito máis importante que tuviéramos unha malla de trens de velocidade alta, non de alta velocidade, senón de velocidade alta, que costaría moito menos do que costa esa conexión e que permitira que no futuro tuviéramos unha rede de camiños de ferro que articulara o territorio, tamén que nos conectara coa Meseta, claro que sí, con velocidade alta, pero foi pensado todo noutra dimensión, noutra escala, pensado desde Madrid a escala de convertir a Madrid no centro de todo. E as autopistas, exactamente igual, as autoestradas, si a autoestrada que é fundamental motor, o fundamental para o dinamismo económico do noso territorio, podía ser unha autoestrada a P9 estamos falando, claro, que non fora de peaxe, que neste momento é unha sangría para toda a xente que ten que facer uso dela de forma diaria. Bueno, pois, en vez de ter outras infraestructuras, podíamos ter esa. Quen decidiu pois a construción de 2 portos exteriores a 10 millas un de outro? Obviamente non foi algo que se pensara en clave galega, non? E, polo tanto, igual que cando se pensa nos 3 aeroportos, porque hai 3 aeroportos en Galicia que se tratan da forma en que se tratan, porque se está tratando de alimentar o hub madrileño, non en crear unha relación de Galiza co resto de Europa ou co resto do mundo, que obviamente iso faríase seguramente con un gran aeroporto, non con 3. Cando vostedes gobernaron non mudaron moitas cousas das que vostede está denunciando. Por desgracia, non podemos decidir sobre os aeroportos, ni sobre a autoestrada, ni sobre as autovías. Si decidiron, por exemplo, con respecto a unha infraestructura absolutamente cuestionada, que nestes momentos vostedes cuestionan tamén, como é a famosa cidade da cultura. Estes días están comunicando os galegos canto costa cada día. Aí si tiveron responsabilidade vostedes do que se fixo con ese proxecto. Era unha herdanza envenenada de Fraga. E neste momento é unha herdanza envenenada que estamos pagando todos. Unha herdanza que se multiplicou naquel momento o BNG, eu non estaba naquel momento na dirección, pero sei que se debatiu si aquela herdanza darlle finiquito e parala, ou, como estaba moito xa invertido, pois parecía que podía ser difícil justificar paralizar un proxecto como aquel. Ao final, desde o meu punto de vista, e desde logo visto con perspectiva, pero eso seguramente todos os que participaron naquel momento na decisión hoxe o verían diferente, pois está claro que foi un erro non decir, aínda que queden enterrados X millóns, máis valera... Acertou Feijóo logo ca decisión que acaba de tomar? Bueno, Feijóo acaba de tomar moitas decisións con respecto á cidade da cultura. Non, con respecto á cidade da cultura... De non seguir adiante co proxecto, si, outras cousas que está facendo con ela xa non tanto. Vilela, última pregunta. Tan diferente hoxe e daquela esta casa que desde sempre alertou do que se estaba facendo ali desa megalomanía que nos estaba levando a un lugar inasumible. Pero eu tamén quería facerlle unha pregunta fácil. Supoñamos que alguén chega de fora que non coñece a nosa realidade, a terra,
agora, cando saia do programa, atópase na rúa con vostede e falle esta pregunta. Que é España? España é unha entelequia mal construída ao longo de séculos que non soupo entender a diversidade interna que tiña e, polo tanto, acabou sendo unha casa difícil de habitar para aqueles que teñen unha cultura e unha lingua diferente que ese Estado, o Estado español, non foi capaz de respetar, de integrar, de recoñecer, non? Esa realidade plurinacional que existía e que sigue existindo, esa realidade pluricultural e plurilingüística que existía e sigue existindo, non foi adecuadamente integrada no que o proxecto do Estado español e, polo tanto, ao final é un fracaso. Completas con que Galicia? Porque se non yo preguntas ti, pregunto yo. Que é Galicia, efectivamente. Galicia é un país habitado por unhas xentes fantásticas que teñen, hai de todo, que teñen dereito ao futuro. Temos incluso algún que ten responsabilidades de goberno que non exerce precisamente moito de galego. Pero bueno, deixando de lado esas menudencias, o certo é que somos un país que ten dereito ao futuro. Ten dereito a vivir na propia terra. Eu creo que os galegos e as galegas non teñen por que sentirse na amenaza permanente de ter que pensar en coller maletas e emigrar. Eu creo que temos dereito a seguir vivindo coa nosa cultura, cultivala e aportala ao conxunto, ao acervo cultural da humanidade, cultivala. Non creo que sexa positivo recortar recursos para fomentar o teatro galego, non creo que sexa positivo recortar recursos para recortar a edición de libros en galego. Creo que sería moi positivo que tuviéramos o galego moito máis implantado na sociedade, que puderamos vivir en galego con confianza e con normalidade en todos os ámbitos da vida, que os medios de comunicación foran tamén maioritariamente en galego, con todo o respeto a todas as demais opcións e idiomas. Todo iso eu creo que sería moi positivo. E eu creo que iso é o que Galiza é unha oportunidade de termos un país que sexa pois un país máis no mundo. Lois Balado está xa acompañándonos na mesa, adoita rematar este tipo de encontros lanzando dardos, dardos amables aos entrevistados. Xavier Vence, boa noite. Moi boa noite. Voulle dar 3 nomes, quero que me diga unha idea que lle xuxiren estes 3 Pero nomes. moi breve ten que ser, case unha palabra, É difícil. Outro día preguntábamos a Núñez Feijóo tamén, a usted definíamos como que debería moderarse. Entón, eu lle pregunto, que lle xuxire Alberto Núñez Feijóo? Pois a Alberto Núñez Feijóo que debería galeguizarse e poñerse ao servicio do país e non dos grandes poderes económicos e dos poderes centrales. Xosé Manuel Beiras? Pois unha persoa con unha longa trayectoria a cual sempre respetei e respeto. E por último, Xosé Ramón Gómez Besteiro? Pois é un proxecto de Partido Socialista que espero que acerte a darlle ao Partido Socialista un perfil de alternativa pegada ao país, non supeditada a Ferraz, non supeditada a Madrid, e que sexa quen de, ademais, romper coa banca e coa corrupción. Seguimos, e queríamos preguntarlle cando foi a última vez que mentiu Xavier Vence. Eu creo que a última vez que me confesei foi hai moitos anos, e desde aquela non volvín mentir nunca máis, porque obviamente Por eso non se volveu confesar. Solo se pode mentir cando un se pode confesar, ¿no? Que é o que lle dá esa razón de ser tan importante á Igrexa Católica, non? Que a xente poda mentir como fai o presidente da Xunta de Galiza con total liberdade, porque despois vai ter o perdón da Conferencia Episcopal, entón pode mentir con liberdade. Eu, como non teño quen me perdoe, non minto. Imos continuar, bueno, o BNG tense posicionado recentemente a favor da legalización parcial da marihuana no seu programa electoral de caras europeas. Non sei se tivo algo que ver Xavier Vence nesta idea ou se vostede máis de Gallardón deso de nunca provei o cannabis.
É unha idea colectiva, é unha idea que está á altura dos tempos e é unha idea que trata de resolver un problema que hai na sociedade e que esa é a cuestión, non é tanto de opcións individuales, que eu estou en contra de todo tipo de drogas blandas, obviamente as duras xa non che digo nada, pero en todo caso o que sí creo é que é unha realidade que está na sociedade e que, polo tanto, debe ter unha solución normalizada dentro da sociedade e que non se favoreza pola vía da súa ignorancia, que se favoreza xustamente comportamentos ilícitos, negocios ilícitos, narcotráfico, etc. etc. Por lo tanto, eu creo que é unha opción neste momento bastante razonable, polo menos para estudar e darlle unha solución diferente a que ten hasta agora. Contesta si quere, fago a pregunta porque parte de vostedes esa proposta de legalizar parcialmente o tráfico de marihuana. Probou a marihuana? Pois non. Continuamos, hai políticos que a pesar da súa militancia, de formar parte dunha organización política, non sempre votaron a ese mismo partido. O caso de Feijóo que dixera aquelo de que votara a Felipe González. Non sei se votou sempre Xavier Vence ao BNG. Pois sí, votei sempre ao BNG, houve momentos en que non votei, cando era novo. Por desafección co sistema, digamos. Houve un momento, polos anos 80, en que nalgún momento non estaba satisfeito con ningunha opción, incluída esta que tiña sido a miña, e houve algunha elección na que non votei, pero despois todas as demais que votei sempre votei ao BNG. E xa para rematar, outro día o presidente tiña aquí un pequeno patinazo con referencia a Rosalía de Castro, e lle pido sinceridade, leu vostede a Rosalía de Castro? Pois sí, unhas cantas veces, e podería completar este poema famosísimo de Follas Novas: cando penso que te fuches, negra sombra que me asombras, ao pé dos meus cabezales. Tornas facendo memoria. É o directo. Xavier Vence, moitísimas grazas. Non sei se temos algo que apostillar. De remate, estupendo. Moitísimas grazas por acompañarnos esta noite. Moitas gracias a vos, foi un placer estar aquí. Antes de despedirnos de todo, temos un último presente para vostede que ten que ver cunha sección que procuramos compartir tamén cos nosos convidados. Chamámoslle Off the Record, a que o señor ten algo que ver na súa construción e o desta noite, lóxicamente, vai dedicado a Xavier Vence. Off the Record. Cando Xavier Vence chegou á portavocía do BNG tiña unha dura tarefa por diante: encher nos nosos corazóns o baleiro que deixara Guillerme Vázquez. Un home amigo dos seus amigos ou, como a él diría, de... My friends. E a pesar de que os comezos foron duros... Bueno, en fin... Moi cedo o portavoz nacional do BNG púxose mans á obra. Dende aquí damos fe de que tratou de chegar a acordos con ese nacionalismo que marchara do BNG. Pero claro, como se fan as paces despois dunha liorta política? Será como unha reconciliación matrimonial con promesas de mellor futuro. Vai ser a experiencia máis apaixonada que tiveches nunca. Insistindo nos propósitos de emenda de día... Afirmo que hei separar a roupa branca da de cor. E de noite... Hei intentar ler o teu horóscopo todos os días. Hei guardar todas as postais de aniversario que me mandes. E inclusive tratando de caerlle ben aos amigos. E nunca vou deixar os calcetíns no chan. Non me merece o maior respeto ás súas declaracións. Non se nos enfade, señor Vence, que somente son especulacións. Non queremos enfadar ao portavoz do Bloque, que xa demostrou fronte ao Parlamento que non se encolle ante ninguén. Mala chispa te coma, sheriff. Quieto. Quieto. Non me poña la man enriba. Que fas? Ven aquí, vas pagar a bufé que sí. Porque cando Xavier Vence saca o fusil, ou tratándose del tal vez sexa mellor falar de fouciño, é mellor andar con coidado. Bueno, ese retrato filtrado polo sentido do humor que sempre apelamos cando rematamos este programa. Gracias, o dito. Moita sorte, Xavier Vence. Boa noite. Gracias a vos. Marchamos.